Bueno, boas tardes a todas. Damos as gracias a Maribel e a Gonzalo, que nos acollen sempre na súa casa, que sea a nosa, e de todos os que nos gustan os libros, verdad? E gracias a María por permitirme acompañala. É así un pouco facer unha presentación de María. Coñecémola todos porque como escribe, non? Pola súa escrita literaria e polos seus ensaios, pero hai outra faceta moi importante da súa vida que é a traducción. Ela é traductora e intérprete, que ese é o seu traballo. E eu creo que esa curiosidade polas linguas fai que estea sempre a procura de textos novos que nos podan acompañar. As traducións de María non son textos mainstream, verdad? Son textos elexidos con cuidado, e de gran valor literario, social e político. Estes días, revexendo nos libros da casa, atopei un libro traducido hai 27 anos por María. É do ano 1988. 30 sería. 30 anos. 88. 88. 35. Bueno, é do ano 88, moitísimo. A ver, que estou agora intrigada neste Entre o costume e a ruptura. 98. É de 98. Sí, o 88 tiña eu poucos anos. Ah, pois mira, Que precoz. Son maior, pero tal. de todos xeitos é 20, entonces está ben. 27 anos, ves? Anotei 88, pero puxen 27 anos, con lo cual fixera a conta. No, entonces aí empezábamos a ver un pouco o seu interese pola literatura que tiña raíces indias e canadianas. Empezan aí, non? Despois, bueno, vai traducindo A Nosa Negra, unha das primeiras novelas da literatura estadounidense escrita por unha afroamericana. Traduciu a Curma Phyllis, unha muller que non se axustaba aos estereotipos da época. Traduciu tamén A Linguaxe das Plantas, non? Obra que lle axuda a comprender, non? A relación dos seres humanos co mundo vegetal. E aí hai unha conexión coa primeira novela do ciclo dos elementos de En vías de extinción e coa última triloxía dos seres completos, Cobiza, Multitudes e Retorno. E chegamos á Trompeta, que é o libro que nos trae hoxe aquí. E están os seus editores, ademais. Trompeta foi escrita por Jackie Kay no 98, se non me equivoquei a data outra vez. No, E Traducía, mientras traducía una serendipia Namara. sí, super chule. E Jackie Kay é unha muller contemporánea, é unha muller da miña idade. Eso descubrí no vendo que tiña... O sea, ela ten 61 e eu teño 63, así que... Naceu en Edimburgo e criouse en Glasgow. Eso é bonito, non? O rollo das dúas cidades tan... de Escocia, non? É filla de pai nixeriano e nai escocesa e que foi adoptada. Entonces, de aí, desa experiencia sale Adoption Papers, non? A súa primeira colección de poemas, que foi moi premiada. E despois, bueno, despois xa veu todo o demais. E sobre todo Trompeta, que foi galardoada co premio de The Guardian. María está enrollada con el té. Bueno, Trompeta é unha novela coral e é unha historia de amor. Queres vir? Queres vir? Senta. Estou escoitando, Xa sei que estás escoitando. Que son multifunción. Xa sabemos, sí. Entón, é unha historia de amor profundo pola música. O seu protagonista é un músico de jazz, E ten unha maravillosa banda sonora. Temos unha lista de Spotify feita coas notas de AP de páxina, coas versións que a María lle gustaban máis.
é precioso. Ler o libro coa banda sonora de fondo é unha maravilla. É dicir, lees o libro e vas vendo a banda sonora, pero se despois volves ao libro escoitando, o libro aínda che gusta máis. Entón ainda me queda traballo por facer. Eu creo que sí. Primeira parte física, a segunda. Pero que é unha pasada ir lendo o libro despois escoitando, non? É alucinante. Antes non entrou, xa non aguanto. Esta noite. Tens que pasar porque a lista creou unha... Pásoche a lista. Sí. Así que non hai... Entonces aí todo músico organizado. recomendable en particular. Sí. Atende. Sí, nos tamén fixemos a lista, pero non somente os que eran temas concretos, non metemos álbums. Se cadra ti cando mencionaba álbums tamén metías cosas dese álbum. Non? Pois fixemos, No, pois que- replicamos o traballo, pero entón. Seguro que sí. Sí, seguro, non sei, aquí hai... Que tivemos a mesma idea, ese é o resumo. Sí, pero é que é moi bonito, porque o libro está, verdad, izado desa música toda, non? Empezamos coa primeira, co tema do amor pola música. Sí, a ver, bueno, boas Sí. tardes, así oficialmente. E grazas por estardes aquí nesta tarde de té pastas que fixemos así moi británicamente. Grazas a Monse por acompañarme xa no club de lectura que preparamos en Compostela e agora aquí hoxe tamén en Cartabón, que como ben dicía ela é a nosa casa, xa vimos e nos instalamos aquí como se estivésemos no salón da nosa casa. O que preparamos, como non sabíamos, bueno, que xa sabemos que hai xente que coñece moi ben a obra, lóxicamente, porque están editora e editor, e tamén o libreiro máis promotor desta novela de toda Galicia. Pero, bueno, como non sabíamos se o mellor viña xente que non coñece aínda a obra, pois para dar un pouquiño así a coñecer, non máis que contar unha trama, porque creo que a novela supera moito a idea dunha trama, non é un traballo literario descomunal a moitos niveis, e o que se nos ocorreu foi ir presentando así algúns momentos a través da música e a través da lectura de algúns fragmentos para que coñezades algunhas, non? Para darvos así un petisco de algunhas temáticas que aparecen e bueno, pois iso, escoitar algunhas voces da novela que son varias, pero bueno, se queres falar ti así, presentar algunha. Empezamos co... Bueno, sí, que se cadra, pois iso, para que non coñeza a novela, digamos que é unha novela moi polifónica, non? Que mencionabas así, pero hai algunhas voces, non? Sobre todo, aínda que Monse dicía que o protagonista é Josh Moody, é un protagonista in absentia, porque realmente a novela transcorre despois da súa morte, non? Entonces escoitamos, a súa viúva e o seu fillo, que son quen teñen así un fío permanente ao longo de toda a obra. Despois sí que hai unha multiplicidade de voces moi complexas, non? E moi enriquecedoras. Entón, pois iso, Monse seleccionou así algúns temas de contido, digamos, dentro da novela, e pois a nosa idea era poñervos un pouco de música e ler uns fragmentos para que vaiades coñecendo así pois iso, as voces, non? Que integran a... Empezamos con ese, por seu amor pola música, non? Entonces a canción que leximos era... que se me marchou. Sí, The Man I Love. The Man I Love, que sería esta. Baixa un pouquiño, casi leo o principio. Bueno, hai algúns temas musicais que aparecen mencionados, non? O sea, aparecen os fragmentos e forman un pouco parte da novela. Este é un deles. Entón vou vos ler un fragmento no que se fala de como se coñeceron Millie e Josh, non? E polo medio, pois, aparece esta canción. O verán antes de coñecer o Josh, estiven aquí, en Tor, co meu irmão e a súa familia. Andaba revolta, descontenta coa vida. Quería unha paixón, alguén que acelerase o tempo cun amor veloz e salvaxe. Daquela non tiñamos auga quente. Pola noite, no cuarto de baño conxelado,
Mentres me lavaba cun caldeiro de auga quente no vello lavabo fendido, cantaba. I know we both won't say a word. Maybe I shall meet him Sunday, maybe Monday. Logo deitábame nunha cama fina e dura e tentaba pintalo a acuarela. Sempre lle puña un queixo prominente. Aínda me parece velo o día que nos coñecemos naquela unidade de doazón de sangue de Glasgow. Como podería eu sabelo entón? Ía ben vestido, era guapo a rabiar. As fazulas marcadas dabanlle un aspecto de orgullo esculpido. Os seus ollos eran os máis escuros que vira nunca. Cabelo negro, mesto e rizado, cos rizos máis pequeniños posibles no cocote, como unha cama de fento rebuldeiro. Unllas ben coidadas, mans fermosas. Observeino enteiro, como se tivese unha premonición, como se soubese o que ia pasar. A súa pel era da cor do tofe das Highlands, a súa boca xeitosa. Sentía como se tirase de min unha grea de cabalos. Na miña mente víaos, galopando ata que chegaban á verea que levaba a aquel casal. O portón escuro enorme. Era como se eu non tivese opción ante o que me ia acontecer. Só a excitación riseira e mareante, a sensación terrible de fado. Tanto el como a min doamos sangue, pensei para min. Pregunteime que o levaría a doar sangue. Que accidente familiar, que trauma. Non falamos aquela primeira vez, aínda que reparei en que me miraba. Esta que falaba era a Mili, a súa viúva, non? A través dela seguimos o seu periplo vital, non? Pero é unha vida que queda exposta ao público cando el morre. E ela quere ser unha viúva normal, non? Aí tes a outra, non? Sí, a de Coleman. Sí. No, a de... Bueno, a de Coleman é a seguinte. Esta sería a de esta canción que nos parecía que podía esa historia de que non lle poden quitar, non? A súa vida, non? The way you sip your tea, the memory of all that. No, no, they can't take that away from me. The way your smile just beams. Despois temos a historia de amor dun pai e do fillo. A historia do pai e do fillo. Na página 63 estaba, María. Sí? Sí, bueno, o fillo Coleman, que é a outra voz que percorre toda a novela, bueno, unha historia de amor un pouco complicada. Entón, imos ler un fragmentiño, e tamén, pois, na novela non só hai jazz, hai moita música, e esta é a que asociamos con Coleman e con este momento. Eu fun un rapaz convencional nunha casa nada convencional. Sempre andaba por aí alporizado e avergoñado. Os meus pais non eran como os doutra xente. Sempre que viñan á escola, destacaban como nun Cristo unhas pistolas. Non sei o que era. Unha vida diferente fai que a xente teña un aspecto diferente. Incluso na pel. As súas roupas eran máis garbosas. Non tiñan pinta de traballar en nunha oficina. Xa era mala cousa tanta gaita e aínda por riba iso. A miña vida era pouco convencional. Unha gran parte da infancia paseina na estrada, de xira, dun concerto do carallo a outro concerto do carallo. Con moito que me prestaría a ficar na casa vendo Star Trek e comendo cereais. Era todo demais, aquela foliadas, en fin. Os demais rapaces envexábanme e eu envexaba os demais rapaces.
Hecho que hai. A cabra da miña veciña... Os fillos de familias bohemias soñan con ter unha boa cea na mesa á mesma hora cada día. O meu colega Sami sabía que os martes había pastel de peixe e os mércores filete e riles. Que non daría eu por algo así? Cando quedaba na casa do meu colega Sami, encantábame que todo estaba arreglado. Pero Sami odiábao. Eu dicíalle seguido que podíamos intercambiar vidas. A ver, eu xa intercambiara a mai que me parira, así que por que non facelo de novo? Pero a Sami faltoulle o folgo e non se atreveu a pedilo. Supoño que eu era un aburrido de collóns, o que me gustaría que me mandasen bañarme cada noite na mesma casa, na mesma vila. A miña mai era estricta cos deberes. Tiña que leválos comigo a onde fósemos. Lembro practicar a lectura en clubs de jazz co trozos antes de que o meu pai saíse ao escenario. Gustábame. Sentar nunha mesa marrón cunha Coca-Cola e un libro. Moitas veces a miña mai non quería ir de xira co meu pai porque eu estaba na escola. Pero el era raro para ser músico de jazz. Quería ter a familia a canda el. Se o pensas, é o que faltaba. Se non íamos, volvía con resaca e cara de moucho. Entraba o nervio ou unha superstición. E o cabreo tamén. Hai moitas historias de hotéis ao longo de todo o libro, non? Cando vai co pai e despois cando vai con Sofi, non? Na novela tamén hai moitas voces que opinan, moitísimas. E que todos opinan sobre a vida de Emily e de Josh, como se tivesen direito, non? Sí. Temos Honeysuckle. Non, a de Take 5, a última que... Ai, a última que enganchamos... Esta. Bueno, este tema non está na novela, pero eu escoiteino insistentemente cando estaba traducindo, porque a mí me gusta moito o jazz, e bueno, é un dos temas que cando empezaba tiña que meterme na novela sempre puña este tema, é así unha cousa moi repetitiva, non? Como imos dar voz a un baterista, un tema que empeza coa batería, pois engadímoslo aí á lista. Entón esta é unha das voces, das moitas que hai, que Big Red, non? Que é o baterista que traballaba que tocaba con Josh. A maioría das mañás, Big Red desperta con resaca e todos os seus amigos, coñecidos e colegas teñen ben sabido que non se chama antes das 3 da tarde. Así que cando soa o teléfono, cando soa e soa e soa, Big Red xa sabe que algo non vai ben. E a bofé. Ao outro lado da liña, pendurada, á espera, está unha muller de nome Sophie Stones. A resaca de Big Red ou vea o suficiente como para quererse vestir ao ritmo de 12 longos temas de Bessie Smith. Non se atopa ben. Non se sente para nada ben, excomungado. Ela dille: vostede era a batería de Josh Moody, non si? A bofé, a vostede que lle ten. E quen ven sendo? Contesta Big Red. A voz esvaradía baixa pola liña. Chámame Sophie Stones e traballo para o Daily Sky. Big Red case está por colgar. Odia a prensa capitalista, ese lote de fillos de puta lambecús e aboiados. Pero non o fai por curiosidade. Estou escribindo un libro sobre o sorprendente feito de que Josh Moody acabase sendo unha muller, di. Era vostede consciente? El interrómpea. Non, e debería centrarse na súa música. O tipo é un xenio. Non quererá dicir que a tipa é unha xenia. O que sexa, pensa que me importa. A quen carallo lle importa? É a música o que importa, cona. Escoita como ela contén a respiración. Pero vostede sabíao antes do funeral? Non. Debeu de levar unha impresión importante, non? Veña, falamos dunha persoa que estivo de xira 10 anos. Como non sospeitou nada? Moita xente dicía que Moody tiña cara de raparigo, contesta Big Red. Pero eu non estaba de acordo. Partía a boca calquera que viñese con tales andrómenas. Pódeme dicir que facía Moody cando o resto usaban os urinarios? As mulleres pensades que os homes pasamos a vida ollando as pirolas dos outros cando estamos a mexar. Teño máis que facer na vida que mirar outros homes pixar. Pero vela aí o ten, di Sophie triunfante. Moody endexamais pixaba diante de vostede, non si? Vostede non se decatou, mesmo de xira todo o tempo. Frecuentábamos clubs de jazz. Éramos músicos, non nos interesaban as pixoliñas do resto. Veña, home, repite Sophie. Veña, muller, a escribir esa merda de libro que non nos vai dicir un carallo sobre Moody. Se quere un consello, tire con el. Só conseguirá amolar a familia.
Sexa como for, comigo non conte, nin de puta broma. Por suposto que lle pagaríamos unha bonita suma. Big Red érguese na entrada da súa casa. Tenta subornarme. Veña, a rañar a cona. Big Red colga o teléfono dun golpe e volve á cama. Ten a cabeza fervendo e as tempas a cantar canto gregoriano. Hostia bendita, dices tú un melado, como un puto farrapo. Bota as mantas á cabeza e murmura: pasmona do carallo, antes de ceder ao sono. No soño, Moody está aí coa súa brillante trompeta. Camiña cara a ele e dille: xa che dixeron que morrín. No soño, escoítase dicirlle a Moody: sí, algo in. Anda falando de ti ata o fillo do apuntador. O mundo do jazz anda de cabeza. Non sabes o que se che bota en falla, meu. Moody di: ai, sí. Bueno, despois vemos que esta novela é unha novela que está prácticamente toda escrita en terceira persoa e en primeira persoa, ¿no? A primeira persoa é Millie, e Millie é Fogar, ¿no? E o Fogar que ela, ao que volve na súa casa, bueno, no que é a súa casa de Escocia, porque de Londres ten que fuxir, ¿no? Sí. Bueno, non sei como vades, se estades... Bueno, pensaba que mellor podemos ler o único fragmento. Bueno, hai dúas partes na novela onde indirectamente recibimos a voz de Josh. Son dúas partes que foron moi complexas na traducción. Hai unha que sempre procuro ler, que se chama Música, porque, bueno, ten moitos intríngulis que se queredes despois podemos comentalos, pero que iso é unha das dúas seccións onde podemos escoitar a voz de Josh, a voz de Josh e do jazz ao mesmo tempo. Cando bota o pé e dá fondo, e non sempre dá fondo suficiente, perde o xénero, a raza, a memoria, íspese de todo, quita todo de enriba ata que case non é nin humano. Logo regresa, non é deste mundo. De regreso, de algures, chegar aí doe, ten que acadar o centro do remuiño, revirándose en círculos musicais ata que case está fora de sí. A viaxe vai tan a saltos, é tan descompasada que ás veces teme non regresar cordo. Lámbese no requinte, toca pechado, puño empuñado, bota pé e dá fondo, virando e revirando como se estivese xusto aí, na cerna do seu ser, un punto diminuto e negro. Canto máis fondo dá, máis pequeno se fai. Velaí o Kid. Vai tan rápido, acelera, cimbra, os seus dedos baten como martelos desaforados, fungando unha treboada. Os seus beizos de coiro, a súa boca que toca. E inclínase no pizzicato do vento, subindo un ton, baixando o acento. Co esforzo no rostro, de menos a máis. Mentir, nunca. Sempre cantar claro. Hecho que hai, iso é, o Bob Shibam. O cambio modal máis veloz, rápido, perigoso. O piano a galopar atrás del, suando como un cabalo, dándolle o xeito. Veña, dalle, desfaille o xeito, lévao todo no sangue, fervendo, alá de algures, de cando el era algo diferente, alguén diferente. Ela, aquela rapaza, a trompeta brama, el ten calor, ela ten calor, el ten calor, a sala enteira ten calor. Requinta, esgánalle a chave a trompeta, está espido. Este é o jazz espido, o Bob Shibam, mentir nunca, sempre cantar claro. Bueno. E agora comentamos, ¿no? Claro. E agora, como temos o luxo de estar así en petit comité, pois temos un tempo para falar un poquinho. Bueno, eu quería dicir que liches ao principio que Josh tiña a pel da cor do tofe das Highlands. Justamente 2 minutos antes de chegardes vos, preguntoume Gonzalo se era branco ou negro. E pois non recordo se tiña a pel branca. E aí tes a resposta. Pois sí. Agora tamén dixetes os beizos de coiro, creo que dixetes unha cousa así, co cara aí tes un pouco máis de resposta. Sí, a ver, está claro que ele é negro. O seu fillo, cando se fala da historia do fillo, queda claro, non? Que lles dan un fillo en adopción porque ela é branca e ele é negro, e o rapaz pois tamén é fillo dunha persoa branca e dunha persoa negra, entón
como que ninguén o quería, non? Atoparon aí ese accidente, por dicirlo de alguna maneira, que fixo que lles desen o fillo en adopción, non? Eu penso que a racialización é un dos aspectos que tamén a novela trata moito, o sea, tanto a identidade de xénero como o tema da raza, unha relación entre dúas persoas unha muller branca e un home negro, non? Nos anos 50 ou por aí 50-60 en Escocia era algo que chamaba a atención. Pero bueno, eu penso que é unha novela tamén moi interesante porque como hai tantas voces, hai moitas percepcións do mesmo. Tamén a excepcionalidade do mundo do jazz, non? Que permitía unha serie de disidencias que ao mellor dentro de outros espazos non serían tan aceptadas. O éxito profesional, non? Josh Moody é un trompetista moi famoso, entón, claro, tamén iso fai que a súa vida adquira outra dimensión. Pero sí, está claro que que unha persoa negra nunha sociedade branca e ademais un home trans, non? Entonces, claro, son moitas circunstancias que fan da súa vida unha excepcionalidade. Pero bueno, o certo é que é unha vida contada dende a normalidade, non dende a intimidade, que iso é o que fai a novela tan interesante, tan importante neste momento concreto da historia no que nos atopamos, non? Fala da intimidade das persoas, dos afectos, da violencia tamén da exposición pública, non? De certas vidas e do morbo, aínda que o libro foi escrito nos anos 90, pois seguimos cun debate social que moitas veces non vai máis alá dese tipo de morbo. A violencia que hai sobre ela é absolutamente brutal, non? Sobre a viúva. Sobre a viúva. Sí, tamén eso. Bestial, non? O cuestionamento, verdad? Constante. A mí é o que me parece así que é máis terrible, non? Sí, é tamén unha novela de evolución, non? Dos personaxes, como van facendo un proceso, pero está tamén escrita que é todo como moi armónico, non? Podemos ver como vai evolucionando tanto a viúva como o fillo a través de distintas experiencias, como pasan por distintos estados emocionais. E iso, claro, cando traducimos, eu sempre digo que é como darlle a volta a un tecido, non? E vemos a parte de atrás do escrito do libro. Cando un libro está ben escrito, a parte de atrás é como na calceta. Cando calcetas ben, hai que mirar a parte de atrás. Aí é onde se ve se a cousa está ben feita ou non, non? E este libro está afiado moi fino. E ti cando lees, pasas por fases, non? Sobre todo co fillo. Hai momentos en que querías darlle de bofetadas e dices, pero chaval, sí ou non? Cando lestes non te vas esa sensación de... E vas acompañando, non? Na historia e dices, bueno, vai, non? Sí. Eu creo que é un libro moi emocionante, non? O sea, que toca moito a... eu cando lin, que sempre explico que lin ese libro no ano 98 e quedei insistentemente prendada dela ata traducilo, que no 23 foi cando... E atopar a Hugin e Munin para que puidese sair, non? Despois de andar detrás del... presentando todo canto sitio puiden. É un libro que a mí me impactou moito, sobre todo pola reflexión sobre a morte, sobre a intimidade. É un libro moi compasivo, incluso con personaxes odiosos, non? É capaz de amosar compaixón na maneira de presentalos, non? E darnos sempre unha visión complexa das cousas, non? Si, hai momentos realmente moi emocionantes tamén, non? Da intimidade. Eu creo que para traducir un libro desos hai que ter moita cultura detrás para, como é no teu caso, para interpretar todo iso. Non é traducir simplemente, non é darlle a túa visión un pouco. Todas as traduccións son dar unha visión.
porque son unha lectura da persoa que traduce do texto que temos de diante. Eu penso que cando lín o libro no 98 non tiña nin sequera todas as ferramentas para entender o libro. Tivo que pasar todo este tempo para eu tamén desenvolver as ferramentas para entender o libro na súa profundidade de moitas cousas, non? Tamén polo que dicimos, por todos os debates que se foron dando socialmente, que para min é un libro moi preclaro, porque, claro, escribir esta obra no 98 hai moito tempo diso, ainda que a min que xa traducía no 88. Non se dá, Claro, para mí forma parte da miña biografía, pero bueno, que xa hai moito tempo diso, claro, entón, pois é unha... Si, é unha novela que seguramente no seu momento, ainda que tivo moita repercusión en Gran Bretaña e demais, non estou moi segura de que se chegase a entender como a podemos entender dende o momento actual. Eu creo que foi un gran descubrimento, porque senón nunca se nos hubiera pasado pola cabeza que un libro así pudiera chegar ao público aquí, traducido en galego. Ves que non hai ninguén que ler o libro que che fixes un comentario mínimo. Bueno, igual é que o guardan para eles, pero... Non teñen a obriga de decirme si nada. O sea, eu lle pido que me digan, o sea, aquel libro que me recomendaches así, vino, sai. Entonces, pues... E logo con respecto á traducción, que decías como é ese proceso, tamén creo que tiveches sorte connosco. É un autoapago, pero no sentido de que creo que tiveches un ano, non? Mais ou menos un ano para facer a traducción, que non é habitual nestas novelas. En cambio, aí podemos xogar no sistema galego, podemos xogar con eses tempos, pero un ano normalmente dache, o sea, que María que o traballou. E logo eu tamén quería dicir que concretamente María ten un extra con respecto a outros traductores, que ti és moi traballadora. É tremendo, sí. Non sempre se dá, como é o caso, pois hai que dicilo. Entón, non é un ano que esperas esos últimos meses porque non dabas chegado e faz ali, senón que entendo que estiveches todo o ano dándolle voltas e máis voltas e máis voltas, e ainda así despois ten unha corrección, revisión, bueno, pois o lógico. Pero iso axudaría, entendo. Sí, claro, a ver, un proceso que a lectura, o sea, a traducción é tamén a lectura do libro, o entendemento do libro, o sea, todo iso marca moito a diferenza, facelo con tempo que facelo a correr, que moitas veces é o problema que se ten tamén, non? Que se os prazos son moi axustados. Pero bueno, creo que a maiores desa vantaxa temos outras, e que precisamente, a ver, eu polo que percibo, este non é un libro que pasase indiferente, non é xa só que a xente en xeral lle gustase máis ou menos, senón que hai moita xente que menciona este libro, porque a mí me chegan cousas repetidas veces, é un libro que está permanentemente en boca da xente, que sempre, pois iso, que é un libro que marca, non? A quen o lee. E esa vantaxa que temos fronte a outros sistemas, poder traducir cousas que realmente interesan ás lectoras e lectores que nos temos en galego, independentemente de que interesen tamén a xente que lee máis en castelán ou o que sexa, o lectorado que nos temos ten outra interese por certas temáticas que hai que saber tamén pois traer, e a vantaxa que temos pois de que haxa editoras, non, como a vosa, que permiten tamén achegar, bueno, pois unha diversidade de voces que non son necesariamente as que se traducen ao castelán ou ao portugués. Entón, bueno, xa tamén. A temática estaba pouco tocada, non? Estaba unha temática que ti tens que estar pouco na literatura galega, no corpus de literatura traducida ou na literatura galega, hai pouco. O meu pensamento non funciona tanto por eses ocos, non? Que eso é moi clásico dos, como eran os polisistemas e todo iso, así un pouco antigo, xa dos anos 90. Eu funciona máis polo que vexo que son as temáticas que na sociedade galega, galego-falante, no noso contexto literario, teñen interese ou teñen pois necesidade de expansión, digámoslo así, non? Pois, lóxicamente, para min, todo o que sexan pois a escrita das mulleres, a escrita de persoas racializadas, de linguas non hexemónicas, na que este non é o caso, pero bueno, de experiencias que nos axudan a conectar con realidades que son tamén temas importantes dentro da nosa comunidade lingüística. Entón é máis iso que pensar, falta isto ou aquilo. Non, é que aquí hai uns temas que socialmente interesan
Ás veces temos libros en escrita orixinal que sí que tocan algún aspecto, pero a traducción tamén axuda para amplificar eses temas que xa están aí e que suscitan interese. Pois, a ver, o que digo, o perfil das persoas que leen maioritariamente en galego, que poden ter un interese específico nas traduccións, non é ler Dan Brown. O sea, ese perfil, non, ese é outra cousa. Entón, se pensamos un pouco nos, digamos, nos intereses máis de tipo político que poidan interesar, pois claro, aí encaixamos con moita, este libro encaixa con moitas cousas, non? E despois iso todo, tamén a utilización da linguaxe, non? Bueno, pois como a linguaxe da música en galego, como é atopar un pouco ese punto de encontro tamén a hora de traducir entre o que a obra trae de fora e o que con que conecta aquí o chegar ao galego, e iso tamén forma moitas veces parte da lingua, da innovación lingüística, da caracterización de personaxes, de ser capaces de ter un entendemento literario das obras. Esta é unha obra na que, como xa escoitastes, cada personaxe ten a súa maneira de falar, mesmo dende o punto de vista dos dialectos. Bueno, se así no original, no galego ten que ser así tamén, cada personaxe ten que estar caracterizado igual que deberían de estar. Bueno, tamén cando escribo tamén escribo así, entón para min a escrita de Jackie Kay é moi próxima tamén nese sentido. A mí me interesa explorar o galego na súa máxima diversidade. Este libro permite moitas cousas tamén. E digo, porque un músico de jazz había que preguntarle ao autor, quizá, non? Autora, perdón. Sí. Pola trompeta, quizá. No, a ver, Jackie Kay conta, ela escribiu unha biografía tamén, non, de Bessie Smith. Ela contou en entrevistas e demais, non, que para ela unha muller, xa o comentoumos antes, non, adoptada, tamén pois racializada nun país, agora será menos branco, pero vamos, coa idade que ten ela, pois debe ser unha cousa totalmente excepcional. Sempre conta que na súa casa os seus pais adoptivos, que eran brancos, escoitaban moita música, e escoitaban música escocesa e música de jazz. E que para ela o jazz foi como unha especie de familia, como unha especie de comunidade que non tiña, porque o jazz, claro, unha música das comunidades negras dos Estados Unidos, entón ela foi como que atopou aí unha especie de algo co que conectar. Entón, bueno, pois tirou dese fío, non? De que se baseará na vida de Billy Tipton. Bueno, máis que basearse, eu creo que ela colleu como esa anécdota dun músico de jazz branco que se chamaba Billy Tipton e que era un home trans tamén, que descubriron cando morreu pois que non era un home cisxénero. Pero bueno, eu creo que ela tampouco non fala nada un músico estadounidense, non ten nada que ver despois coa trama. Pero bueno, foi algo que a ela lle chamou a atención e que se combinaron un pouco as dúas cousas. E bueno, tamén un libro que trata moito das identidades, non, que todas as persoas temos, das identidades lingüísticas, como nos transformamos, non son só as persoas trans as que transitan por distintas identidades. Fala moito do lugar, do amor a un lugar, como podemos sentirnos por Galicia, non? Porque Josh Moody era un músico escocés e enfadado ademais cando non se respetaba, non, a súa nacionalidade. Entón, bueno, como que creaba unha identidade propia, que penso que tamén iso que conecta a autora con ese tema do jazz, non? De feito, a autora ten, se non me lembro mal, unha querenza política ou ten unha vinculación política con Nicola Sturgeon e todo o Partido Nacionalista Escocés. No, ela foi elixida a Maclar, que como bardo, poeta nacional, e claro, foi moi significativo. Ademais, cadroulle cando foi a Covid, entón estivo máis tempo, o sea, non sei se iso te dura un ano ou dous, e ela estivo máis porque cadrou que non podían elixir unha nova nesas circunstancias. Entón ela foi, pois iso, a poeta nacional escocesa, e sí que, claro, está moi vinculada ao nacionalismo escocés, non sei se despois de maneira partidaria, pero sí que defende esa, bueno, na súa poesía tamén fala moito diso, non?
Bueno, o tema de Escocia é moi bonito cando fala do lugar, non? O mar, todas as descripcións que hai son preciosas, non? Pues, Sí. Historia que ademais acompañan o que é o seu estado vital, non? Sí, e tamén ese carácter, a viúva, digamos que se despraza a Escocia para recuperar, non, o seu anonimato, non? É como un refuxo onde, bueno, pues a xente non lle interesa tanto o morbo da vida. Pésame de verdad. Claro. Sí, e tamén moitas referencias á música tradicional, escocesa, bueno, un libro moi... Pois agora a ver como se supera isto. Imos ver. Bueno, pero isto non é competitivo. Bueno, xa, pero... O bo da literatura é que hai moitas cousas diferentes e todas poden ter o seu interese. Cal é o libro de traducción que máis orgullosa te sintes? Que máis satisfaccións che deu? Pois eu diría que Aparte deste. Bueno, este por quedar ben dilo, a mellor ou... No, a ver, para min xa digo que a nivel persoal tamén é un libro moi trascendente. De feito non andaría 30 anos atrás del para publicalo, leo moitas cousas, como ben sabedes. Leo moito tamén, propoño, sabedelo perfectamente, propoño moitas cousas cando atopo libros singulares, porque obviamente poder ler cousas e gustarme a min, pero non ver ninguna conexión. Entón, sempre que fago unha proposta é porque hai algunha singularidade na obra que me parece especialmente relevante de destacar. E despois tamén está a parte de desafíos, claro. O sea, este libro son moitas as capas de complexidade que entraña a traducilo. Entón, canto maior é a complexidade, tamén máis satisfacción dá cando a xente lee o libro e conecta con el, e, bueno, cando ves que o libro ten a súa trascendencia. Entón, para min, sí, eu creo que este é o libro máis complexo que traducín. Creo que se cadra os relatos de Angela Carter que traducín para Urco, xa hai anos tamén foron moi complicados, pero, bueno, a conexión emocional non é a mesma. Para min trompeta é outra cousa. Eu lembro con respecto ao proceso de como se escolleu isto, foi unha iniciativa de María, porque, bueno, por lo que acaba de contar, recordo que mandaches, non mirei os correos, non revisei, pero así de memoria lembro que mandaches, como sempre, moitas propostas, e esta lerámola de primeira. O que pasa que esta pensamos, esta é moi longa, porque para asumir isto económicamente era moi difícil. E fomos, dixemos, Isabel, eu leu no primeiro, Isabel, dixo isto é moi bo, pero é moi longo. E fomos lendo outras, e ao final retiramos as outras e fomos a por esta. E tivemos unha pequena axuda, creo que de 700, ao redor de 700 libras de unha fundación escocesa. E nada, ao final, normalmente nos tratamos de que os libros que sacamos que vaya a un custo de 2.000 euros, 2.000, 2.200 euros. Este proxecto pois nos a 4.500, 5.000 euros. Pensábamos que ia ir a perdas, pero a realidade é que non, porque funcionou especialmente de maneira inesperada, entre outras cousas, grazas a vos que vendestes máis de 200. Sí, ese foi un pouco o proceso. Sempre fai María moitas propostas, lémolas todas, a maioría, como supoño que pasa en todos os sitios, van abaixo, e esta, que xa nos gusta do principio, xa nos hai que ir, e que sexa moi longa, e sacámola, porque é especialmente boa, literariamente falando. É que económicamente tamén é un precio moi interesante, son 16,50, que son prácticamente xa casi no, calquer libro de nada é xa 20 euros, o sea, Sí. aí axustaste moito. Pero, bueno, tanto, entendo que tratamos de axustar sempre. 16,50 é un prezo moi bo. Feito se sae hoxe, no canto de hai 2 anos, igual eran 18, porque todo vai subindo. Eu dei a parte económica, pero bueno. Cada cando se pon as cifras, está ben sabelas. Sí, e iso, 4.500, que máis ou menos ao redor de 2.000 euros era a traducción, 1.800 debía de ser a impresión, e creo que 700 ou 750 os dereitos. E aí non estamos contando nin revisión, nin corrección, nin maquetaxe, nin deseño de cubertas e demais, porque xa é a propia editorial que non asume, non os dous. Se non, sería máis, claro. Hai que ajustar, vamos, que ese é o resumo.
E creo que debemos de levar uns 600 exemplares, que bueno, pois, ben, moi ben. Moi ben pros nosos números. Pero, No, para os ben. vosos números e creo que para os de outra xente tamén. Sí, dentro de traducción, sí, dentro de traducción está. Home, a ben. min pareceme que son unhas cifras bastante importantes para... Temos aquí a un experto que nos pode dar algunha opinión máis concreta, pero sí. Pero bueno, eu creo que iso tamén, xa digo, a clave son atopar propostas que, pois iso, que ao final conecten e que nos dean, que nos leven a outros lugares que non son xa os habituais. Que iso de recomendación a traducción e que logo que che den as grazas porque che veñen e che den onde grazas polo que me recomendaches que vou, que tal. Eso para nós tamén é unha presentación, porque, oye, que estás toda chea de que a xente o que leu, o que lle recomendaches, e é un libro de traducción, non é a típica novelita aí que lle pode... Comercialmente xa o título chama a atención, trompeta, xa, non, é un título curioso, xa, influi moitas cousas. Nos 2 últimos anos, os que nos funcionaron ben, que chegaron a estes números, bueno, funcionara moi ben no seu momento a outra proposta que tamén foi de María da Nosa Negra, e logo nos últimos 2 anos foi Trompeta e outro e as gratitudes de Delfín de Vigan. Eses son os 2 que a nos permiten fallar noutros lados. Son os 2 que nos venderon ben e que gustan e van, sobre todo creo que ti dixeches que vai a moitas xeracións distintas porque ten moitas temáticas, a quen lle guste a música, a quen vai máis interesado en temas identitarios ou quen se deleite solamente coa lingua, porque ti comentaches, Monse, que a lingua, bueno, en cada personaxe fará a súa maneira, pero aí está traballada no original, está traballada na traducción. Un libro moi concreto, eso é o que veixo eu nese libro. Sí que sí. Agora hai que ir a pola seguinte. Gonzalo anda metendo a cuña sempre. Escoitade a María que ten boa visión. Ademais, ten poder de convicción. O poder de convicción tes ti, perdón que che diga. Eu non vin cousa paso na vida, Ti fuches a culpable, o sea, que me picou a curiosidade. Leo que che vai gustar, pero que eu de música tal, leo, brutal, o sea, sí. Chegou a casa e me dixe María que había que ler este libro e tal, e xa se puxo, o sea, que non... No, leo moitos, pero así xa de, non sei que... Se de poñer o ollo, poñer a bala, como quen di, pois, total. Bueno, isto é o éxito da colaboración, está claro. Aquí todas as partes fixeron o que... É un libro que naceu de pé, o sea que... Bueno, despois de 30 anos, de pé despois de moito traballar. Podes contar aí un pouco a trayectoria de onde tentaches A ver, de venderlle a sei Manolo? que, sí, a Manolo sí, seguro, pero xa naquela altura, pues xa naquelas. Bueno, como outras cousas, a ver, claro, que o que falades, as traducións teñen, non son decisións fáciles de tomar. Entón, bueno, por eso tamén é importante que haxa proxectos que se dedican á traducción porque moitas veces as editoras xeralistas teñen moito problema a hora de asumir propostas un pouco distintas de traducción. Pero sí, eu sei que eu presente incluso a editoriais en castelán, que é unha traducción horrenda. Los blues de George Moody, ou non sei como se chama. Titúlase Los blues de ellos, sí, bueno. Non sei, un libro máis raro, xa... Está fora... Sí, no, eso sacaron de circulación. Es que ese título era horrible, ¿verdad? Y dices, ¿y de dónde sacan de los...? Sí, o que pasa é que eu creo que esa foi unha anomalía típica de... hai unha cousa que funcionou en Gran Bretaña porque lle deron o premio ese de The Guardian, creo que era, entón dixeron, bueno, como todo o que vende Gran Bretaña aos Estados Unidos e ten éxito ali, pensan que vai ter éxito en todas partes, pois venderían os dereitos, traduciu unha persoa que non entendeu nada do libro porque son, o sea, ten unhas atrocidades ali que aquel non ten sentido ningún e quedou aí e pasou, vamos, totalmente desapercibido. Entón, bueno, Steven aí insiste que insistirás. De todas maneiras, temos que ler moitos libros para atopar cousas interesantes. Imagino, sí. Moitísimos. De verdade que sí. Nos pasamos aquí, o sea, para apostar decentemente por algún libro... É moi complicado, moi complicado. Rara vez hai alguén como a María que presente algo e que iso acabe saindo, non?
normalmente o 90% dos casos son libros que nos lleimos ofrecer o autor. María ten un salvoconduto especial para presentar iniciativas porque escolle ben. Se non é habitual, connosco non é habitual, moi rara vez. E logo hai xente que non contesta, por exemplo, agora queríamos facer un que me recomendaches ti precisamente. E non hai maneira. Non hai maneira. Tienes ter que ir a Lisboa, creo que vivo ali. Sí. Leila Slimani. Tenemos que perseguila porque... Leila Slimani. Non hai maneira. En castelán, en non Cabaret contestan de ninguna das maneiras. Estamos tratando, pero non contestan. Non lle interesa. Nin a nos, nin a Galaxia, nin contestan a ninguén. Eu que entendo que son faragullas para eles, pues, serán 600 euros, pues non están preocupados por iso. E non hai maneira de... Ese libro a mí me parece buenísimo. Buenísimo, ese, sí. Debe ser unha muller de moito carácter, porque unha vez creo que lle fixeron unha entrevista de algún medio de comunicación e empezaron a falar como unha muller sendo, porque creo que é marroquí, empezaron a falar, non sei que, do Islam. Pero vamos a ver, usted que viene a hablar de mi libro o hablamos de tal, ¿no? Yo despachó a ti, como un plan. Sí, pero era con razón. De literatura o que cairades, ahora se me vas aí con unha historia rara, tal, non. E despachou ao xornalista, pero... Eu teño unha con carácter tamén. Sí. Unha filipina, Ninosca Rosca, que creo que xa vos pasei. Ten un libro que é maravilloso, State of War, chámase. E ela tamén é de armas tomar, esa muller. Si, ten, aparte está moi metida tamén en cousas de política, de oposición a... Bueno, que agora aquí non nos enteramos de nada, pero nas Filipinas o presidente é o fillo de Marcos, do ditador. Entón, bueno, hai moito movimento. E ten un libro que... Bueno, penso que para aquí é un texto moi interesante porque trata toda a historia das Filipinas a través duns personaxes que se van como transformando. Claro, non é un tema que temos moi silenciado, non nos interesa moito coñecer, no? Que foi o que pasou durante a colonización das Filipinas, que foi unha colonización moi brutal, pero moi brutal, e bueno, que despois de feito o sea, marchamos e vendemos a Estados Unidos, un país, o sea que... bueno, é unha novela que realmente literariamente magnífica, bueno, moi exuberante, non? E que penso que nos viría ben contactar con esa realidade. Sí, bueno, este ano parece que van cambiar o das axudas, por certo. Por lo menos pediron opinión nun primeiro borrador, volveron pedir opinión nun segundo. A ver, se houvese unhas axudas dignas, competentes e proporcionais, pois se tal unha como esta... Porque este libro é así gordo, o sea, gordo. Pero eu estou segura de que Gonzalo vai vender ese libro. Proba con crowdfunding destos. No, gracias. No. Aí seguro que... Moi ben. Sí, eu creo que ese libro é o mellor, a seguinte así proposta que enfiar, porque sí que penso que é un tema que, bueno, que se pode, sí. Como que nos queda moi longe. Sí, deberían quedar máis preto. Sí. Despois deste contido promocional... Bueno, é que Gonzalo sempre me está preguntando, que a ver que... Eu quero ganar cartos. Sí, moi ben. Pois aí está todo o mundo na mesma... Pero non perder, claro. No, ahora estamos na etapa con tranquilidade, sabes? De decir, vender o que nos gusta, tamén. O sea, non estar aí agonizando... Pero, bueno, tens que mirar tamén por os teus intereses, é normal. Pero comer todos os días, hai que pagar a luz. Pero xa non... Mira, vicios non temos grandes pretensións na vida. Non, a misión é descubrir así pequenas xoias literarias que a xente non coñece, que te sorprende. Pois a Manolo acaba de gustarlle moito de Jack London, que é unha pequena xoia literaria, a traducción do libro xeral, Asasinatos e Seis. Aí, porque se aproxima por aí. Interesante. Pois vou ter que ler, logo. Sí, leo porque está moi guai,
E ademais está Si traducida cada por buscar Iago la Nicolás, dirección da xente. que, bueno, rapaz novo, moi meritorio. Fillo de mocho. Fillo de mocho. Ya, En castelán hai un libro que me sorprendeu bastante, que é ese de Pachinko, mira, ese está en Sí, frente. Pachenko. Ese libro tamén o coñezo, hai moitos anos. botache yo, Sí, me sorprendeu. sí, sí. A manía que se teñen os coreanos e os japoneses que nos poden ver. Que son, que é coreano? Sí. No, está escrito en inglés, Bueno, Pachenko. un libro en inglés. Sí. Sí, no, Pero son libros que te trasladan a outras culturas, a outras... É o libro ese de Trompeta Ganolín, claro, sin profundizar moito, situaba como en Nova Orleans, así como moi de música de jazz, pola tal, música. sí, pola música, logo non, pois xa vin que era escocés. Pero sí, podría estar perfectamente alá. Sí, bueno, creo que Escocia aquí é outro protagonista máis, Sí. porque conta o libro moita historia, Moita intrahistoria de Escocia tremenda. Ujú. É unha maneira tamén de achegarse a un país que temos un pouco descoñecido. Parece que está aí como nunha nebulosa, nunca mellor dito. Sí. Pero sí que é unha protagonista máis Escocia. Bueno, mellor Beltrán, iso merca tamén. Bueno, Fai... vai no ter un pouco difícil, que eses non se deixan tanto, Iso é meu, fora. Sí. Bueno, Mira, que ben. pasar he tomado unha pastiña. sí, e vos estades en que vos botei. Bueno, aí que auga. es que non Que non daba va. para